Hoxe Anova celebra a súa conferencia nacional sobre as cuestións programáticas de cara ás eleccións europeas. Agora mesmo están coas achegas e as emendas ao documento base. Tras esta convención na que Anova decidirá cales son os seus principios, segue quedando aberta a gran incógnita. Que pasará? Como serán esas coalicións para as europeas? Que papel xogarán as CUP? Ao final irá o bloque con Esquerra? Todo isto irémolo desvelando logo desta reportaxe nos sucesivos programas. 200 militantes de Anova debateron o documento programático base para presentarse ás eleccións europeas. O documento foi aprobado por 180 votos a favor, 7 en contra e 15 abstencións e pretende combater as políticas ultraliberais da Unión Europea. Este é o paso previo ao referendo que terá lugar a finais de febreiro e que determinará a política de alianzas da organización liderada por Xosé Manuel Beiras. Por certo, o referendo chega nun intre complicado, pois os críticos da formación, aglutinados en Anova Horizontal, din querer volver aos valores fundacionais dos que sosteñen que a liña máis oficialista se afastou. Si temos claro iso, as nosas propostas, primeiro, permitiránnos saber con que podemos contar e con que non realmente. Segundo, as nosas propostas non serán debatibles, ainda que non sexan compartidas. E terceiro, por tanto, en calquer caso, nos podemos utilizar este proceso para traballar coa xente organizada na sociedade, para facer interlocución con eles, para afortalar unha credibilidade, para ofrecerles como ferramenta, o que non significa que non teñamos a nosa marxe de decisión a partir da proposta vermella, non somos simplemente mensageiros, e que en calquer caso, pase o que pase, sí que ese traballo dará lugar a un inxente salto chingo adiante e arriba do proxecto estratégico que nos convocou, que elaboramos entre todos, e da ferramenta de novo de ser, que manufacturamos hai ano e medio e que ainda non empregamos nin na 10 millonésima parte das súas posibilidades funcionais. Nada máis e adiante. Ben, estamos con Antón Sánchez, que é un dos deputados de Alternativa Galega de Esquerdas no Parlamento. Contanos, Antón, que conclusións tiras da convención de hoxe? Bueno, pois os obxectivos plantexados eran a aprobación dun programa electoral para as europeas, xenerar debate dentro da organización e incluso pois aportar algunha idea máis que non era estrictamente do programa electoral dentro dos momentos de Anova que estamos en constante debate, non, do que debemos de ser. Por tanto, pois, bueno, transcurriu con normalidade, esa é a valoración que fago. Consideras suficiente a participación ou podía ter sido máis? Non, creo que podera ter sido máis e debería ter sido máis. Temos que facer autocrítica e no contexto que se desenvolveu hai moita xente que desanima certo tipo de debates e os debates deben de ser construtivos e deben de fortalecer a organización e non debilitada. Por tanto, eu creo que hai que facer autocrítica para poder mellorar no futuro. Eu creo que a pouca participación de hoxe pode ser sintomática deso, non? Ahora ben, a conclusión positiva que creo que é normal, que hai altos e baixos nunha forza nova e que si somos capaces de concluir de que hai que dar unha certa viraxe, non? Do que llevamos facendo últimamente, pois será positivo. Bueno, queda un panorama moi aberto para as europeas, non se sabe o que van facer as CUP, recentemente Esquerra deu un viraxe moi estrano, aparece Podemos. Cales son para ti os socios preferentes, dentro do teu punto de vista? Nos mantemos o noso discurso é unha fronte ampla da esquerda rupturista e nos termos que aprobamos xa a volta do Brán. E creemos que as estrategias partidarias e partidistas deben de quedar nun segundo plano. Eu creo que a cidadanía non entendería unha fragmentación como pode ser que suceda estando o panorama como está. Tamén é certo que
os últimos acontecementos creo que favorecen a nosa aposta pola fronte amplia, non? Eu creo que un cidadano normal o que está esperando é que deixemos certas diferencias, sobre todo de réditos electorais, e que confluamos baixo unhas ideas, unhos mínimos comuns, e iso que entendería a xente. O resto eu creo que non o entenden, son maniobras que parecen que teñen que ver co interés de cada partido para garantizarse unha boa posición ou un bo resultado electoral. Entón, nós seguimos nesas e ca mesma aposta que a volta do Brán cando aprobamos por unanimidade na coordinadora o chamamento á fronte ampla. E eu creo que vai haber emoción hasta o final. Vale, graciñas a todos. Veña, nada. Estamos agora con Yolanda Pérez, portavoz de Anova Ourense. Contanos, cales foron as túas percepcións da Asamblea? Bueno, penso que foi unha asamblea moi tranquila, moi democrática, moi plural, e ao final eu penso que interesante desde o punto de vista de que houve algunhas emendas que sí que introduciron debates interesantes e que de alguma maneira pois dotaron ao documento final un poquinho de máis contido, non, de máis matices. Entón, en xeral unha asamblea rápida e tranquila. Bueno, falas desa asamblea tranquila en contraposición a un pouco as turbulencias internas que estades vivindo, non? Como encaixas iso? Sí, efectivamente, é certo que a raíz de cuestións do grupo parlamentar, sobre todo de Alternativa Galega de Esquerda, últimamente, pois efectivamente, hubo algunhas cuestións que, bueno, que orgánicas internas que ao final saíron fora e sí que prexudicaron o traballo práctico político, non? Que eu penso que o que lle interesa a cidadanía, pero penso que son cuestións ailladas e no que nos temos que centrar en facer un bo programa político para concurrir ás europeas e traballar na sociedade, non? Eu penso que os temas internos non lle interesan a ninguén, a xente o que lle interesa é ter traballo, ter casa e poder ter un sistema sanitario e educacional público e gratuito. O resto de cuestións eu penso que lle interesan bastante pouco. Falaban entón de, bueno, desa fronte ampla para as europeas, non? Pero mollate un pouco, cales son os socios que prefires ti? Podemos, Esquerda Unida, as CUP, o SAT, para onde tiras? Pois mira, eu penso que, e penso que compartimos moita xente en Anova, eu non escollería compañeiro de viaxe porque penso que escoller alguén exclúe ao resto de organizacións. Eu penso que debemos, tanto no marco galego, no marco estatal como no marco europeo, facer de verdade unha fronte ampla, non excluinte, onde todas as forzas de esquerda rupturista que respeten o dereito de autodeterminación dos povos poidamos facer fronte ao sistema establecido. Entón, eu non podo apostar por ningunha, ao contrario, facer o convite extensivo a todas as organizacións que se atopen nestas coordinadas, porque penso que temos que ir xuntos necesariamente en calquera comicio electoral para facer fronte ao sistema. Gracias, Yolanda. A ti, chao. Estamos con Rafa do Pico, portavoz de Anova Horizontal. Contanos, Rafa, como foi para ti a Asamblea? Bueno, a Asamblea, quero dicir, dende logo o nivel de participación foi moi baixo. Quero dicir, isto evidentemente reflicte un problema, non? É dicir, eu creo que independentemente das impresións que se saquen sobre o resultado dos debates ou non, o feito de que nunha conferencia participe pois aproximadamente menos do 20% da militancia, quer dizer, dende logo ten que ser visto como un toque de atención, non? É dicir, eu dende logo penso que o proceso no que se pensa este tema das eleccións europeas, o valeirar de contido político, o valeirar de nivel de discusións, este tipo de encontros, é dicir, que se podan tomar realmente decisións que marquen, é dicir, non só a respecto de cuestións programáticas, sino tamén a respecto de cuestións da política de alianzas ou do funcionamento da propia Anova, evidentemente inhibe a que pois unha parte da militancia considera que non é útil desplazarse a participar nun foro, nun ámbito no que non se van a poder tomar as decisións realmente importantes, non? É dicir, eu penso que isto debe ser tomado como un toque de atención serio a respecto de como se están facendo as cousas agora mesmo en Anova. E non pensas precisamente que ese confronto entre, bueno, os chamados críticos, a Nova Horizontal e unha liña máis oficialista, pois pode ser unha das causas desa desmovilización militante? Non, eu penso que non. Eu penso que non é a sensación de confronto que rexeita a xente. Eu penso que é a sensación de ir a sitios ou tomar parte en reunións nas que non se decide nada ou nas que ali o que ali se discute despois non é executado, porque a execución última das decisións e dos acordos verdadeiramente importantes dependen de outras instancias que non son a instancia asamblearia, a instancia na que participa todo o mundo. Iso é o que desincentiva a participación da xente, non que haxa unha confrontación entre sectores. Cara que debe camiñar a Nova, que punto reformularías ti? Eu creo que a Nova debe retomar o espírito da Asamblea Constituinte. É
É dicir, a Nova ten que empezar a practicar aquilo que di nos seus textos e aquilo que inspira supostamente o seu espírito. É dicir, entón a Nova, é dicir, ten que empezar a practicar realmente, é dicir, pois, unha toma de decisións asamblearias, de abaixo arriba, é dicir, tomar dende logo un espírito moito máis cooperativo e dende logo, é dicir, pois, non reproducir as dinámicas de partido clásico, do peor dos partidos clásicos que se dan no seo da nosa organización, ese é o camiño que se debe de tomar. Xa falando un pouco máis das europeas, pero preguntoche o mesmo cos teus compañeiros, como vestío da fronte ampla da esquerda rupturista? Bueno, dende logo é un panorama sumamente complexo e complicado, non? É dicir, porque ademais para procesos de fronte ampla non é só necesaria a vontade dunha parte, senón a vontade de máis partes, non? É dicir, eu creo que, desafortunadamente, todavía, no día de hoxe, na maioría das organizacións políticas partidarias, priman máis pois, bueno, necesidades internas ou puntos de vista que teñen máis en conta as necesidades da organización que as necesidades do proceso. E entón, dende ese punto de vista, todo o que son as negociacións de cara á conformación dunha fronte ampla para as eleccións de maio, se ven complicadas por eso, alén de que, nos puntos programáticos concretos, está claro que fai falta avanzar moito. É dicir, nomeadamente, fai falta tamén que por parte desa esquerda que se chama federal ou desa esquerda non nacionalista actuante na Galiza, haxa un recoñecimento máis evidente e máis consecuente de todo o que significa o dereito a decidir e o dereito de autodeterminación e a soberanía dos povos. É dicir, eso falta. E falta, por outra parte, máis vontade de realmente abrir procesos que trascendan o ámbito das organizacións políticas para ser capaces de chegar a procesos reais de movilización social e que se trasladen en candidaturas que sexan máis que a suma de determinadas partes da organización política, senón que sexan un proceso moito máis amplo, non? Aínda que creo que hai pasos que se están dando que axudan a, en eventos vindeiros, evolucionar cada ese tipo de formulacións. Graciña, Rafa. Nada, graciñas a vos. Estamos agora con Paula Vázquez Verao, secretaria de Organización de Anova. Contábanos os teus compañeiros, Yolanda, Antón, Rafa do Pico, que baixa participación. A que imputas ti esta eiva, por chamar de algún xeito? Sí, ben, baixa participación, pero dentro dun proceso participativo que comezou con asambleas territoriais, nas que hai 50 asambleas, as asambleas debatiron sobre o programa, aportaron a medio cento de achegas que se incorporaron. En esas asambleas a participación si foi moi relevante. Eu destaco e teño previsto presentar un informe na Coordinadora Nacional sobre isto. Entón, isto é un chanzo máis, non é que só tivéramos esta conferencia para debate do programa, tivemos asambleas previas e imos ter un referendo no que, ademais das alianzas, pois se ratificará este documento. Como analizas ti o ambiente da asamblea? Bo, participado, agradable? Sí, unha asamblea normal, con discrepancias en puntos que é normal, incorporáronse unha serie de achegas, outras non, porque se consideraba que non se integraban neste tipo de programa que estábamos deseñando, pero un ambiente totalmente normal, agradable, participativo, que sempre se pode participar máis, pero penso que o proceso foi tremendamente participativo e eu estou satisfeita. O portavoz de Anova Horizontal, Rafa do Pico, comentábame que el opina que a desmovilización se debe a que, que non estades nas bases do espírito fundacional da Anova, da primeira asamblea, que a xente quere outro xeito de facer as cousas. Ti que opinas con respecto a isto? Sobre a Anova, eu penso que estamos camiñando, estamos construindo esa organización que dixemos que viñamos a construir, que é un reto moi grande, porque dixemos que queríamos ser a ferramenta do nacionalismo galego para o novo ciclo histórico. Eso non se fai nun ano e medio, en 2 anos, contando dende cando empezamos o proceso do novo proxecto común. En fin, eu penso que imos consolidándonos como organización e que hoxe dimos un paso moi importante. Fixemos colectivamente e cun debate moi intenso dende setembro un programa para as eleccións europeas. Non teño moito máis que dicir, non descoñezo que a Anova Horizontal, en Anova somos unha organización política na que, aínda que
na última Asamblea Nacional non votamos especificamente a militancia única, si é unha organización política de participación individual. E penso, ademais, persoalmente, que debemos camiñar cara moito máis alá, que eso debe ser consolidado e debe estar establecido nos estatutos. De feito, xa aprobamos na primeira Asamblea Nacional camiñar cara a unha militancia inclusiva. Penso que o estamos a conseguir. Graciñas, Paula. Nada.